Hola a todos, vamos a empezar os nosos pequenos tutoriais para ir editando os nosos escenarios de Age of Empires 2 dentro do proxecto que estamos facendo de proxecto feudal, vale? Imos co primeiro, vamos a carpeta do noso xogo, no executor e entramos. Unha vez estamos dentro, vamos ao editor. Si queredes podes incluso crear neste caso pois un xogador e demais para aquí arriba, xa vedes editor profesor Doval. Doulle a crear escenario. Eu vou a crear un escenario novo. Antes de nada xa vou a guardar o escenario, lle vou a chamar tutorial proxecto feudal. Ben, pois que vamos a facer aquí? O primeiro que vamos a facer é as bases do mapa do noso escenario. Primeiro de todo, aquí temos un mapa en blanco, podemos deixar en pequeno 3 xogadores, podemos reducir a 2 ou incluso a 4 e logo escollemos un número de xogadores que queramos facer. Poderíamos ter a opción de darle mapa aleatorio, vale? Escolleríamos, vale, costa, e dou a xerar mapa e xa automáticamente me crea. Pero a mí me interesa un mapa en blanco. Un mapa en blanco, incluso podría poñer un mapa en blanco de sociedade, fixados, vale? A modo de deserto, que son as opcións que nos deixan, ou incluso de auga, e logo crear pois as nosas sillas e demais. Ben, pero eu vou a facer mapa en blanco erva. Logo vamos aos xogadores. Xogador 1, Gaia, que é o sistema, que logo saberemos para que sirve en posteriores tutoriais, e xogador 2. Nos recursos en que non vamos a andar, vamos a ir a digamos que a colocar a edade, a tribu, o tipo de xogador e a civilización. Incluso podemos modificar as cores, por exemplo, vou poñer agua marina para un e para outro pois saberemos outra cor. Xogador 1, entonces, edade inicial vai ser o señor feudal, edad feudal, lle vou a chamar señor feudal, neste caso vai a ser calquera, e a civilización vai a ser pois teutona, por exemplo, que son os alemáns. Podíamos coller outra francos, ingleses ou godos dentro do noso proxecto. Vamos co seguinte xogador, xogador 2. Xogador 2 vai a ter de nome primeiro edade inicial, se os deixa, edad dos castelos, tribu, como non vai ser a cidade feudal, ou se queredes cidade medieval. Vamos a deixar os francos, que nos interesa sobre todo para despois facer a catedral, e vamos a poñer unha cor, pois neste caso púrpura, vale? E finalmente Gaia, que é o sistema, deixamos gris e vamos a coller neste caso vikingos, como se despois fixéramos uso deses vikingos que van a aparecer no noso escenario. Ben, daríamos de agardar, mellor agardar como, fixados, tutorial proxecto feudal, aceptar e listo. Recomendo tamén facer unha copia de seguridade, lle dou a agardar como outra vez, e por aquí pois proxecto feudal 2, vale? Co cual xa estaría, vale? Eu xa teño aquí, proxecto feudal 2, pois me pon si quero sobreescribir. Ben, pois nada máis. O seguinte tutorial seguimos avanzando. Un saúdo.